O pasado mes de abril o Concello de Pontevedra poñía en marcha esta reforma, unha das actuacións máis ambiciosas do Goberno municipal que conta cun orzamento de case 3 millóns de euros. Pero como en toda obra, estes traballos afectaron directamente aos empresarios da zona. Por iso, e co obxectivo de que esta reforma teña o menor impacto posible entre os comercios e locais, o Goberno municipal anunciou hoxe a campaña Eu son Loureiro. Chegamos á conclusión de que era bon elaborar unha campaña de promoción do comercio da zona de Loureiro Crespo durante a realización das obras, que ademais coincide con isto que para nós son o mandato dos barrios, que creemos que é moi importante durante este mandato actuar nos barrios dos barrios de Pontevedra. Tras reunirse coa Asociación de Empresarios desta zona, o Concello inicia agora a segunda fase de actuación. O Goberno municipal elaborará un censo de todos os negocios que existen actualmente nesta rúa, co obxectivo de fomentar o comercio de proximidade entre os veciños. En primeiro lugar, vanse colocar uns tótems na rúa indicando que negocios son os que hai. Con ese censo que elaboramos un plano para que cando alguén chega a Loureiro Crespo saiba que negocios hai e de que rama específica son. Repartiremos entre a veciñanza, entre os veciños do barrio, esa información tamén a través de volantinas. Por outra banda, o Goberno local está tamén recompilando datos e material gráfico dos negocios para crear unha exposición na que se dé a coñecer a historia deste barrio. Con todo o material que recuperemos e con todo o material que se va a buscar en arquivos, non só que nos fornezan os veciños, vais a elaborar unha exposición que se chama O noso barrio, a nosa historia. En principio vai ser ese o nome, que va a ser unha exposición que hai que visitar observando os escaparates de cada unha das tendas. Estarán as diferentes elementos que forman parte da exposición nas tendas que queran sumarse a esta campaña. A última fase desta campaña poñerase en marcha no mes de decembro. Ademais de impulsar unhas rutas polo barrio, os comerciantes repartirán tamén uns agasallos entre os seus clientes. Ademais de ser un barrio de primeira, estar formado por moitísima presencia comercial de moitos tipos, é un barrio que ten moita historia, quero dicir, na nosa cidade, presencia sempre desde todos os ámbitos, porque é unha vertiente imprescindible para entrar á cidade, pois non só ser un barrio de primeira, sino tamén parecelo, e todas estas actividades pois penso que nos van repercutir favorablemente e eso, contentos de que fose unha campaña pois elaborada en conxunto. A campaña Eu son Loureiro contará cun investimento de 18.000 euros e o Goberno local non descarta estender esta iniciativa a outras zonas da cidade onde tamén se leven a cabo obras como esta.